y nos daríamos conta de que se lle piden esforzos aos traballadores de convenio e os que non son de convenio tamén, porque hai técnicos superiores que teñen condicións económicas que son pois para titulacións e as capacidades que teñen verdadeiramente irrisorias, non? Pero esa alta dirección non se aplica esa austeridade que pregoa, non? Por lo tanto, nos escapamos dese debate. Hai que poñamos, por exemplo, o contrato do LSV noruego. Navantia ofertou 30 millóns por encima do que Noruega pedía para ese proxecto. Quere dicir, nun proxecto de 100 millóns, 30 millóns significa que, aínda que os traballadores traballáramos gratis en ese barco, Navantia non sería capaz de conseguir o concurso. Aquí a cuestión da competitividade non é un problema de salarios, é un problema de que este goberno, que ten unha ideoloxía neoliberal, que pretende situar a Navantia ao mesmo plano de calquera empresa privada deste país, a pesar de que non lle inyecta ningún solo euro polas limitacións, todas as empresas deste país, todas, medios de comunicación, empresas privadas, de bebidas, de hostelería ou de calzado, todas as empresas deste país, de maneira directa ou indirecta, reciben cartos públicos. A empresa pública Navantia se lle prohíbe. Pero, ademais, se nos quere poñer no mesmo plano que a empresa privada, obviando o carácter estratégico que temos. Temos limitado o noso produto, un produto que é altamente tecnolóxico e militar, polo tanto, somos unha empresa estratégica para o país no que ten que ver coa defensa nacional. Ademais, así consta, digamos, no baseamento, no argumentario da creación da propia Navantia. Dese modo, nos teñen que ver dende o goberno, non como unha empresa que únicamente ten que dar resultados económicos positivos, que evidentemente hai que facer esforzos e seguramente se poden facer, senón nunha empresa que en tres comarcas determinadas, onde existen tres arsenales importantes, como son o de Ferrol, o de Cartaxena e o da Carraca en Cádiz, pois damos apoio á Armada Española e, ademais, pois é verdad, competimos con outros en contratos externos. Pero se nos quere tratar únicamente como privados, dicindo que se non somos competitivos comparándonos con salarios asiáticos e estamos perdendo concursos, nos que curiosamente ou paradoxicamente continúan na lista corta deses concursos, como é o tema do noruego, hosteleiros europeos con custes salariales e con salarios moi superiores os de Navantia. Por lo tanto, ese argumento se cae polo seu propio peso. Hablabas antes de esa discriminación, del apoyo del gobierno a determinadas empresas y el no apoyo a la vuestra. ¿Os sentís realmente discriminados? ¿Qué motivos veis, ¿no?, para que esa política sea, en principio, así diferente, ¿no?, según las empresas? Sí, nos sentimos discriminados, evidentemente. Nos sentimos discriminados porque un tratamento como que estamos a recibir por parte da Comunidade Europea, da Unión Europea, non está sendo contestado polos diferentes gobernos. En este caso, agora, o de turno do Partido Popular, que hai que recordar que lle exixía o anterior, cando o señor Zapatero foi presidente de turno da Unión, que loitara porque caeran os vetos, que loitara por flexibilizar as condicións de Navantia. Ben, por Partido Popular, agora que está gobernando, non o fai. Non o fai en absoluto. Entón, claro que nos sentimos condicionados e perxudicados. Hai empresas como Iberdrola que reciben centos de millóns de euros de varios países, pero tamén de España, de subvencións, de apoios a súa acción productiva, etc., etc. E están subcontratando en Escocia, en Irlanda e en Alemania para construir parques eólicos mariños en esas enclaves. É dicir, os cartos públicos do goberno español mete a empresas, pois como grandes empresas generalmente, pero como Iberdrola, en este caso, Acciona, Repsol, pero no caso de Iberdrola, eses cartos públicos españois acaban recaendo en empresas privadas en Noruega, en Escocia ou en Gran Bretaña, porque é aí onde eses gobernos condicionan que se constrúa con empresas propias en outros países, e iso é algo que non deberíamos permitir.
carto público por medio de empresa privada acaba en empresas de outros países. A empresa multinacional, Iberdrola, Resol, calquera que vexemos en ese sentido, acaba tendo centos de millóns de euros de beneficios e os cartos están quedando en outros países. Non estamos pedindo que se vaya tampouco a unha legislación de protectorado excesivo, non? Pero polo menos si pelexar ante Bruselas que Navantia teña un futuro e que non continuemos en esta senda de vetos, de limitacións, de problemáticas que parece que o único que van encamiñadas é a darlle unha estocada final ao sector naval, non? Ahora que hablas del veto, Ignacio, ¿crees que cuando termine por fin ese veto de cumplirse en el tiempo puede ser ya demasiado tarde para iniciar una nueva etapa? No, nos consideramos en Comisións Obreiras que a argumentación que deu carta de naturaleza ao nacemento de Navantia é a mellor situación. Quero dicir, unha empresa militar donde podamos construir para outros países, pero tamén para a Armada Española, que está anunciando que antes de 2020 ten que ter renovadas 5 ou 6 unidades, e complementado con construcción civil. Un veto en sí mesmo, pois, nunca é desexable, non? Entón, canto antes caiga, moitísimo mellor, evidentemente. Pero a construcción civil convencional, polo menos, o que é buque civil, generalmente non son traballos de alto valor engadido. Complementarios nos poden valer para pasar situacións, digamos, bache, como agora este flotel que caería evidentemente como agua de mayo, pero non para nós o fundamental é seguir ligado á barca militar, seguir ligado, por tanto, á Armada Española e con unha consideración de empresa estratégica, polo tanto, pública, que están salindo voces que están falando de segregar as factorías de Navantia. Comisión sobre isto ten unha idea moi clara sobre iso, é dicir, hai que recordar que en Ferrol se construen os lanzatorpedos dos submarinos que se están montando en Cartaxena, que calquer fragata, calquer LPD, calquer LHD, calquer gran construcción que fagamos en Ferrol leva unha porcentaxe importantísima, que pode estar en torno ao 40% de sistemas que se integran en FABA. É dicir, dificilmente ou prácticamente imposible sería unha existencia de Navantia como empresa únicamente radicada en Feneferrol. Unha é esa. E por outra banda, si temos que negociar con gobernos para construir un buque militar, que é o que factura e o que nos dá un valor engadido, dende logo segregando as tres zonas xeográficas de Navantia, sin depender do goberno central fundamentalmente, ainda que en ocasións puntuais dende os autonómicos se poda botar unha má, pois estaríamos moito máis mermados, porque nos decimos normalmente, decimos generalmente que non sepamos, Galicia non ten un exército, non ten unha armada, nin o ten Murcia, nin o ten Andalucía, non? Pois entón, esa ligazón como grupo que potencia sinerxias, que mellore os resultados económicos donde os teña que mellorar, que se mellore a eficacia, que debe ser o traballo no que se baseen ou ao que se adiquen a maior parte do tempo os xestores, e non a condenar e a satanizar os traballadores, debe ser a vía. Non pode ser a segregación, non pode ser separarnos, non pode ser caer en diferencias, porque a culpa non é dos traballadores, polo tanto, a culpa é da xestión. E aí é onde temos que centrarnos, dirixirnos directamente aos xestores de Navantia, pero non porque sean malos xestores, é dicir, non caigamos en pensar que temos a mala sorte de que goberno tras goberno nos caen xestores malos, non, sino velo como unha ideoloxía política que nas últimas 3 décadas vai encamiñada a dar golpe tras golpe a un sector como é o sector naval, que non está sendo defendido ante Bruselas, que se nos usou como moeda de cambio en moitas ocasións, e incluso se xeneraron con inyeccións de capital que depois acabaron sendo consideradas axudas ilegais,
se propiciou incluso que se nos castigase desde Bruselas para xustificar axustes, ¿no? Hablabas antes de apoyos puntuales, Ignacio, de comunidades autónomas. Bueno, en este caso me voy a referir a la Xunta. ¿Cómo veis esa pues pequeña aportación al proyecto del dique flotante? ¿Os sirve para no descartarlo definitivamente, ese proyecto? Bueno, teño que decir que no sé un momento, sí, o vimos como, polo menos, a primeira semente para seguir tirando do dique, pero despois de meses temos que recoñecer que pues un brindis máis, ¿no? Un brindis máis, en este caso no Parlamento Galego, no que se poñen 5 millóns de euros para un inicio de accións que non se concretaron e que o goberno central está intentando rematar co tema do dique. Nos non renunciamos en absoluto, o consideramos fundamental, porque igual que unha nova construción non é de un gran valor engadido e temos competidores, sobre todo en Asia, moi importantes, sí que hai que decir que as transformacións e as reparacións é un mundo completamente diferente, donde interesa, é máis importante a hora de contratar o tempo no que eres capaz de facer a reparación, ou incluso a capacidade que tens como hosteleiro para facer determinadas transformacións como esta que vamos a recibir agora próximamente, e que hai hosteleiros que non as teñen, non tanto na nova construcción, non? Por lo tanto, para nós o dique é fundamental. Estamos convencidos, de todos modos, que o Partido Popular se vai agochar detrás da Unión Europea para xustificar que non se acabe construindo. Pero o dixemos no seu día, cando empezamos coa comisión, cando empezou a vir o señor de Sepi, e xa víamos que, extrañamente, a pesar de que Navantia había renunciado á construcción do dique durante anos, extrañamente, o goberno do PP e a Sepi decían que económicamente sería viable, que era posible desde o punto de vista industrial, e que o problema podía estar na legislación e na financiación, ¿no? Pues lamentablemente acertamos. Estamos cansos de acertar, ¿eh? Estamos cansos de acertar con este goberno, que cada vez que hai un movimento, cada vez que hai unha viaxe, o único que intenta é gañar tempo, como quen dá patada a seguir, e ese tempo o volve a invertir en buscar unha maneira de volver a enganar. Xa non dá, isto xa non dá para máis. As enquisas de población activa están aí. A demografía de Ferrol pois perdeu 20.000 habitantes en 20 tantos anos. E Ferrol esmorece si non se potencia o naval e si non se diversifica, pero eso é unha cuestión que xa leva moito, moito máis tempo, ¿no? Pues veremos qué sucede con este sector y con el resto, que como bien acabamos de comprobar, pues también dependen del naval, ¿no? Ignacio Naveira, secretario general de Comisiones Obreras en el Comité de Empresa de Navantia Ferrol. Ha sido un placer tenerte aquí nuevamente. Gracias por haber venido. Gracias a vos. Y a ustedes también, gracias por su atención. Nosotros, como siempre, volveremos aquí en Espacio Abierto para seguir hablando de la actualidad de Ferrol y su comarca. Y ya saben que también nos tienen en internet, en esa página web, en tvferrol.es, en el espacio de televisión a la carta. Nada más, hasta luego.